Felipe Traveso García, moi bons días. Hola, bons días. Bueno, vostede é o novo aspirante á alcaldía de Sandiás dentro da agrupación electoral nunha candidatura independiente e nos gustaría que nos explicase, por favor, pois quen forma parte desa candidatura, é dicir, que perfil son as persoas que a configuran. Pois, bueno, o perfil das persoas que configuran a nosa candidatura é de veciños do Concello de Sandiás, preparados, traballadores e dispostos a loitar polo Concello. Entendemos todos que non se gestiona o Concello como se tiña que gestionar e decidimos pois, tomar a decisión de presentarnos ás eleccións, ofrecerlle aos nosos conciudadanos a posibilidade de outra opción política con outras miras de goberno e de tratar o Concello. Vostede é a primeira vez que participa en política activa, non sei se é así ou non. En cualquier caso, pois en caso de alcanzar a alcaldía, nos gustaría coñecer cal sería o eixe fundamental que pretenden pois artellar de novo nese Concello de Sandiás. Bueno, pois o eixe fundamental é tratar de fixar población, que sabemos que o rural en Galicia, bueno, en Galicia en toda España en general, está perdendo moita población. Tratamos de fixar población. Como se pode fixar? Que temos en Sandiás? Pues, temos agricultura, temos unhas explotacións areiras e temos pois, a facer algún parque empresarial ou algo así onde poidan ir empresas e que a xente de Sandiás teña onde traballar e teña onde vivir. Que resultados esperarían ou considerarían aceptables tratándose de uns participantes primeirizos? A ver, eso é moi complicado de facer unha afirmación neste momento. Temos moita ilusión e creemos que temos unha masa social moi importante detrás de nós. Cal vai a ser o resultado? Non sei. A nós gostaríanos que fose bo para nós. Claro. Que sea bo para nós, temos a plena seguridade que vai ser bo para o Concello. En calquer caso, pois bueno, interpretamos que afrontan este reto pois con moita ilusión e esperanza, non? Home, ilusión, esperanza e traballo non vai faltar. A ilusión témola toda, esperanza tamén, e a traballo, somos todos xente traballadora, xente bregada en mil batallas, cada un ten o seu posto de traballo agora, ten a súa profesión, pero antes fixemos un pouco de todo. En calquer caso, bueno, si non, digamos que como todos os candidatos esperan a cadar a alcaldía, non? Pero no verdade. Nese concello pois leva moitos anos gobernando o Partido Popular, vostedes esperan a digamos alcanzar, romper esa maioría absoluta al menos, conseguir pois eso, unha gran representación cuando menos. Por suposto que sí. Neso estamos, tentaremos de que o Partido Popular non saque a maioría absoluta e despois trataremos de formar gobernos con outras forzas políticas que se poidan presentar. Incluso, por que non, sernos o partido mayoritario. Como non? Claro. Bueno, pois non sei, que interpretamos que vostede vive aí nesa zona, senón de continuo, al menos na maior parte, e nos gustaría conocer tamén que balance fai do actual goberno. O actual goberno do PP en Sandiás? Pois os últimos anos, balance nefasto. Aquí gobernase solo para uns poucos, os demais non conta para nada, a xente vai ao Concello a pedir favores, non a exigir os seus dereitos, nin que lle pagan o que lle teñen que facer, pero xa se encargan desde o Concello a vender todo o que se fai como se fora un favor personal. Cando non é así, cando o ciudadano ten que ir ao Concello a exigir o que lle corresponde, que é o que nós tratamos de facer no Concello de Sandiás. Digamos que eso, como estábamos comentando, é moi difícil ahora pois adiantar resultados, pero en calquer caso, si chegaran vostedes a alcanzar a alcaldía, cales serían as súas actuacións principais pois xa de inmediato? A ver, hoxe durante os primeiros contactos que tivemos ca xente, hai moita inquietud en toda a xente que se dedica á agricultura no tema da agricultura. O tema do PAC, as axudas da Comunidade Europea e demais, que vai a cambiar, non hai unha desinformación bastante importante. Primeiro trataremos de concienciar a xente e de explicarlle que é o que hai que facer nestes casos e como se poden pedir as subvencións e demais. Primeiro, porque é unha zona realmente rural, é que hai moita xente que se dedica á agricultura e a agricultura a gran escala. Por tanto, trataremos de que a xente nova siga traballando no campo,
que é o futuro da nosa zona. De momento, trataremos de que haxa outras opcións, pero esa vai ser a primeira actuación que trataremos. De acordo, Felipe Traveso García, moitísimas gracias por asomarse a Radio Limia, moita sorte e seguiremos en contacto. Moitas gracias, aquí estou a súa disposición. Gracias a vostede, moi bo día. Venga, Ata loguiño. Chao, chao.